O Sergas ofrece cada día os datos dos casos activos de coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Sanlés. Así e todo, estes datos corresponden sempre aos rexistrados na xornada anterior. Os representantes de varios sindicatos fixeron público as cifras que lles facilitou Sanidade esta mañá. Segundo estas cifras, os casos activos ascendían ás 8 da mañá a 572, 41 positivos menos cos datos que ofreceu o Sergas. Outro dos números que sorprende é o correspondente aos pacientes falecidos nesta área. Nas cifras ofrecidas polos sindicatos, estes datos sepáranse en dúas partes, a de COVID positivos, é dicir, os pacientes que tiñan coronavirus no momento de perder a vida, e os COVID negativos, pacientes que non tiñan coronavirus no momento de falecer, pero que sí o tiveron con anterioridade. O Sergas soamente fai público o primeiro dato, unha falta de transparencia que motivou hoxe a varios sindicatos a pedir o cese da xerencia da área sanitaria. Unha dejadez absoluta, total e absoluta, del equipo directivo, del que todo se ha dicho de paso, pero con titular, por favor, como se merece, todos los miembros aquí presentes y los sindicatos a los que representamos, pedimos el cese inmediato, porque no van a ser capaces de dimitir. ¿Sabes? Todos solicitamos el cese inmediato. Por no decir la verdad, por incompetencia palmaria, por gestión nula. Ademais da falta de transparencia, estes sindicatos definiron como criminal a actitude que está a adoptar o Sergas. No lo sabemos, pero podríamos hablar de fraude incluso en las compras que se están haciendo. Aquí se utilizó hidrogel caducado, aquí se utilizaron mascarillas que no servían absolutamente para nada y cuando fueron a quejarse, lejos de dar cuenta al Comité de Seguridad y Salud, trampearon la situación. Y aquí hay paz y haya gloria. Aquí hicieron una serie de barbaridades tales que es que, bueno, como bien decía otro día un delegado de prevención, es actitud criminal. Preocupa en especial a situación das enfermeiras, o sector que máis contaxios rexistrou durante a pandemia. En concreto, o 34% dos positivos confirmados entre o persoal sanitario corresponde a este sector. Enfermeiras que, ademais, contan con contratos precarios. A xente está marchando desta área, prefire ir a traballar a Vigo ou prefire ir a traballar a Santiago antes de vir a traballar aquí, porque sinte que non está tratada dunha maneira correcta. Nos xa levamos anos levando a cabo esta queixa, dicimos, non nos estades a tratar ben, os profesionales marchan. Agora veuse que temos razón, que estamos en outubro e non temos profesionais, cando isto non é habitual. O habitual é que cando acaben de facerse as coberturas de verán, que empecemos a ter profesionais, porque xa os últimos das listas están libres, pero é que a xente non quere estar aquí traballando que non ten outras opcións. As demandas dos sanitarios seguen sen ser respondidas por parte da xerencia desta área sanitaria, unha situación que se une ao brote rexistrado nos últimos días entre o persoal de urxencias de Montecelo. Por todo isto, os sindicatos pediron hoxe a dimisión do equipo directivo.